Ben, pois estamos aquí diante dunha fonte que acaba de inaugurar a Xunta hai escasos días. Unha fonte que din que é termal. Nós non sabemos se é termal ou non, porque, desde logo, non se fixou ninguna analítica, polo menos no Concello non consta, non consta. Por tanto, a noso primeiro que lle pedimos a Xunta é que lle diga a verdade ás veciñas e veciños. Esta é unha fonte de auga, unha fonte ornamental, unha fonte termal. Que tipo de fonte é? Estaría ben, ademais, que efectivamente constaran as propiedades desta fonte pues, en algún elemento, ¿no?, que dixera que tipo de auga é esta. A mí o que máis me sorprende é que a Xunta de Galiza venda esta fonte como a quinta esencia do termalismo en Ourense. Pareceme que é un auténtico insulto á inteligencia das persoas, porque ademais as fontes están excluídas da Lei de Aproveitamento Lúdico Termal. Deberían de sabelo e tamén deberían, por tanto, ir abrindo a piscina termal das Burgas, que sí que é un elemento de reclamo turístico de bastante envergadura, de que está pechada e que vai seguir pechada ata o ano 2020. Bueno. Yo considero, mira, el parque del Ribeirinho, el parque infantil que hay allí. Iba a saber cómo está el parque de infantil del Ribeirinho y mira cómo están aquellas casas que parecen de la posguerra. Yo te lo digo porque vivo allí enfrente. Y tú sabes, claro, él abre su ventanita de Concordia y ve todo. Pero si abre la ventana, si viviese ahí donde vivimos los demás, y abre la ventana, le daría pena. ¿Qué quieres que te diga? A mí eso. No me dice igual. No tenía y menos permiso, si no funciona. Si ahora tiene que... Y menos si no funciona. Yo es que estoy un poquito enfadada, por eso yo... O normal, por o que eu sei, sería que mostraran a súa composición e logo ver para o que era aceitada, pois a cuestións de piel, digestivos ou demais, e tamén se era potable ou non. Entón, penso que están facendo eso para logo, pois, bueno, transmitirlo a todos e a todas.